Saúdos, señoras e señores, hoxe en Entre Nós temos pois a sorte, digo ben, de contar ca presencia de Eduardo Barge, ele é especialista en cardiología, do Carballiño, ademais. Moitísimas gracias, Eduardo, por acompañarnos. Digo especialmente a sorte porque fai moitos anos que tuven tamén a sorte de que rematases a túa carreira e estiveras aquí connosco. Pasaron moitos anos e me imagino que moitas cousas. Como estás? Moi ben, moitas gracias. Sí, a verdad que estaba recordando 16 anos desde esa entrevista. Sí. Sí, algunha cousa pasou desde entonces. Moitas gracias por a invitación e tamén para mí un placer estar aquí outra vez con vos e as veces que me invitedes, sabedes que vou a vir. Moitísimas grazas. Eduardo Barge está no Complexo Hospitalario Universitario da Coruña, un dos máis prestixiosos, non? Sí, bueno, a verdad que un hospital que os últimos anos temos un desenvolvemento importante do centro e se falamos de prestixio este ano, a verdad que foi avalado por unha agencia de calidad externa e nos deron o premio. Nos dego porque o hospital enteiro o mellor hospital de alta complexidade de España. Nos premios son uns premios bastante prestixiosos que se chaman Best in Class. Entón, bueno, sí, a verdad que o hospital está nun bo momento ahora. Esperemos incluso que o futuro sea mellor, porque se acaba de presentar un plan de remodelación completo do hospital, a construcción do que chaman o novo CHUAC, que se vai a facer prácticamente unha duplicidade. E que consiste un pouco? Prácticamente na parte que está, o sea, o hospital como está ahora, se vai a facer un hospital en espello, lle chaman os técnicos, ao lado, de forma que se vai a ampliar sustancialmente o número de camas disponibles, se vai a ampliar a dotación de hospital de día, de pacientes que poden ser tratados sin hospitalización, se vai a recuperar a atención a pacientes que hoxe están en edificios separados, que están dispersados a lo largo da cidade da Coruña, pois parece que vai ir todo, incluso a maternidade, o hospital infantil de pediatría, vai estar todo unido, e ademais tamén, según o plan director que se presentou hai pouco tempo no hospital, pois tamén se vai a facer un edificio novo de investigación docente e innovación. Entón, bueno, a ver, o futuro, se realmente se cumplen os plazos, se fai o que realmente se está proxectando, pois creo que pode ser incluso moito mellor. Esperemos que sí, porque sería algo necesario, non? Eu espero que sí, espero que sí. Ben, por que esta especialidade? Bueno, a ver, a miña cardioloxía, a verdad que desde que acabara a carreira, cando estaba en sexto ano, tiven a sorte que, bueno, eu estudei en Santiago, na Facultade de Medicina de Santiago, e gañar unha beca que se chama beca de colaboración universitaria, bueno, para facer un pequeno traballo de investigación no Departamento de Cardioloxía en Santiago. E a verdad que hasta ese momento probablemente non tiña moi definido que especialidade quería facer, pero a partir de aí sí que me gustou moito a cardioloxía e me decidín por facer esa especialidade. Unha especialidade que realmente é bastante variada, porque temos unha parte clínica moi importante, o sea, de manexo dos pacientes, unha especialidade que, bueno, no seu fondo é unha especialidade que nos chamamos médica, é dicir, non é unha cirugía, unha especialidade sobre todo atención clínica, pero ademais é unha especialidade que ten, como digamos, moito componente intervencionista, é dicir, é unha especialidade que, pois, todos sabedes dos cateterismos, por exemplo, pois son procedimentos intervencionistas que facemos os cardiólogos. Non no meu caso, que eu me dedico máis a unha parte máis clínica, pero, bueno, sí que é parte da especialidade, ou o tratamento avanzado das arritmias, ou as técnicas de imagen en cardioloxía, pois todo, digamos, que é unha especialidade bastante variada, que ten un componente clínico potente, e ademais un componente de intervención potente. Creo que esa especialidade é moi atractiva por esa característica, digamos, que é variada e que, ademais, toda a atención ao paciente cardiolóxico atés desde que o paciente diagnosticado hasta a fase final das enfermedades, incluso tratamentos moi avanzados como pode ser un trasplante, un corazón artificial mecánico ou unha cirugía complexa. Entón, todo isto está no ámbito da nosa especialidade. Ten un ampla abanico, non, de posibilidades. Quixéramos falar dos trasplantes, porque gustaríanos saber, primeiro e principal, que ha de ter un posible donante, un donante, que características ha de ter un posible donante? Bueno, se me permites, explico un pouco o trasplante para... Sí. Un pouco para centrar o tema, non? Entón, bueno, supoño que isto me preguntas porque sabedes que no noso hospital unha das alternativas de tratamento para os pacientes cardiolóxicos é o trasplante cardíaco.
Eu traballo en unha unidade que se chama unidade de insuficiencia cardíaca e trasplante cardíaco, que basicamente nos ocupamos do manexo do paciente con insuficiencia cardíaca en toda a súa evolución. Insuficiencia cardíaca é unha enfermedade na que o corazón, por así decirlo, bombea pouco, vale? E isto é como consecuencia de diferentes causas. Por exemplo, un paciente pode ter un infarto moi extenso no corazón. Hoxe en día conseguimos que sobreviva ao infarto, pero o que non solemos conseguir é que o paciente despois fa unha vida completamente normal, porque o paciente queda con secuelas. Bueno, pois o corazón bombea pouco, eso que chamamos insuficiencia cardíaca, explicado moi sinceramente. Bueno, os pacientes con insuficiencia cardíaca teñen moitos tratamentos, fármacos, tratamento con dispositivos, manexo especializado en unidades como nos, por exemplo, temos unha unidade de insuficiencia cardíaca especificamente dedicada a este tipo de pacientes, pero incluso con todos os avances terapéuticos que hai pacientes que chegan a unha situación que chamamos insuficiencia cardíaca terminal ou refractaria, é dicir, todo o que facemos por os pacientes fracasa. Entón, o paciente lle quedan moi poucas alternativas, e o trasplante de corazón é unha boa opción cando un paciente cumple unhas condiciones mínimas para poder recibilo. Vale, entonces, cando tú planteas... Entendemos, Eduardo, disculpa, que para ser para poder recibir un trasplante hai que pasar un largo proceso, non? Donde xa todas as opcións fallaron. Entendemos É un poquinho a idea. Entonces tú tes, bueno, isto digamos que é o habitual, é dicir, o paciente ten unha insuficiencia cardíaca que evoluciona moito pese as medidas terapéuticas. Vale, entonces, algúns pacientes que chegan a ese estadio terminal da insuficiencia cardíaca, que é unha enfermedade, como digo, dramática, porque causa moita alteración da calidade de vida, moitos ingresos hospitalarios, é unha situación con, aparte, alta mortalidade a corto plazo. Entonces, unha opción é o trasplante de corazón. Xa digo que é unha opción restringida para poucos pacientes, pero sí que é verdad que os pacientes que o poden recibir lles cambia por completo a expectativa de vida, aínda que o trasplante, por suposto, ten uns riesgos asociados ao trasplante. Entón, en principio, por o que me preguntabas de que sempre tes que ver que condicións ten que cumplir un paciente para poder recibir un trasplante e que condicións ten que cumplir un paciente para poder ser donante. Bueno, un paciente falecido, claro, porque os donantes só poden ser pacientes que teñan falecido. Entón, un receptor, o primeiro que ten que cumplir é que teña unha enfermedade suficientemente grave como para justificar un trasplante, e logo que non haya, digamos, ninguna ou pouca enfermedade a outros órganos diferentes ao corazón que non nos vayan a empeorar moito o riesgo do trasplante ou o pronóstico do paciente despois do trasplante. Por exemplo, se o paciente ten, ademais dunha insuficiencia cardíaca moi avanzada, que consideramos que podía recibir un trasplante, descubrimos, imagínate, un cáncer de colon con situación metastática, evidentemente é unha contraindicación para un trasplante. Non podría recibir o trasplante de ninguna maneira, non? Unha enfermedade tumoral evolucionada, non. Probablemente si unha enfermedade tumoral local que tú podes resolver. Que pasaría se o recibise? Bueno, a ver, se tú estamos falando dunha enfermedade tumoral moi avanzada, probablemente aí se xuntan dous problemas. Por unha parte, probablemente a expectativa de vida do paciente xa é corta por a enfermedade tumoral, co cual meterse en un trasplante non tería moita lógica, pero ademais, a veces, por exemplo, con respecto a enfermedades tumorales, a veces podemos ter pacientes que teñan unha enfermedade tumoral máis local, pero o problema é que cando van a recibir un trasplante de corazón, un dos riesgos do trasplante é o riesgo de ter un rechazo, de que se rechace o órgano. Entón, nós temos que poñer medicación para disminuir ou abolir as súas defensas, o sistema inmunológico, co cual eso podería favorecer que unha enfermedade tumoral se dispare despois do trasplante cardíaco. Por iso é unha das contraindicaciones. Non é a única, hai algunha máis. Pois, por exemplo, hai pacientes que teñen unha insuficiencia renal moi evolucionada, ademais insuficiencia cardíaca. Estamos falando de posibles rechazos, non? Que serían, que influirían nos rechazos do paciente? O rechazo do órgano. Bueno, o rechazo do órgano é, a ver, o sistema inmunológico do receptor sempre tende a rechazar, a rexeitar un órgano que non é seu. Vale, entón, nós temos que, para que eso non ocurra, é dicir, se tú implantas un corazón dun donante en un receptor, o receptor vai a tender a rechazalo. Entón, tú tens que dar medicación para que eso non ocurra, porque se se rechaza, é unha resposta ao sistema inmunológico que acaba destruindo o órgano, o paciente fallece. Vale, un rechazo deixado sobre a libre evolución leva a que o paciente volva a ter unha situación de insuficiencia cardíaca como estaba antes do trasplante, entonces non arreglaches nada, probablemente a morte do paciente. Entonces, hai que poñer medicación para que eso non ocurra.
É verdad que a medicación inmunosupresora é moi eficaz, de feito, que hoxe é bastante excepcional que un paciente teña un rechazo grave despois do trasplante cardíaco, porque os medicamentos funcionan. O que pasa é que o que temos é que tú evitas o rechazo, que iso é imprescindible para que o paciente poda ir ben despois do trasplante, pero o tratamento inmunosupresor ten outros efectos secundarios. Entre eles, por exemplo, poder que unha enfermedade tumoral previa avance e se faga metastática. Ou, se o paciente ten unha infección, pois que a infección progrese moito máis, porque o sistema inmune non é capaz de combatir esa infección. Por iso os pacientes que reciben un trasplante son especialmente propensos a infeccións e enfermedades tumorales. Iso requiere un seguimento un pouco específico. Entón, desde o punto de vista de cando un paciente pode recibir un órgano, teria que ser, como che digo, que teña suficiente enfermedade cardíaca como para justificar o risco do trasplante, a cirurxía e todo, e ademais non enfermedade a outros órganos que podan comprometer o seu futuro. E logo, aínda que isto, digamos que a evidencia científica que temos ao respecto, o que vou a comentar agora, non é moi sólida, é verdad que a partir de certas edades do receptor os resultados dos trasplantes son bastante peores. De feito que, hoxe en día hai un acordo nas sociedades científicas que por encima dos 75 anos os trasplantes non son viables porque o riesgo quirúrgico é moi alto dos pacientes e ademais aquí, claro, sempre hai que pensar que os donantes son moi poucos, entón tú tens que intentar dirixilo hacia os receptores que teñan máis expectativa vital por diante, menos riesgo no propio trasplante. Entón, en principio, por encima desas edades non se ofrece un trasplante. En España o punto de corte está entre 72 anos ou así como idade máxima para recibir un trasplante. 72 anos. Mais ou menos, por un acordo informal, pero tampouco un acordo, digamos, legal, porque hai pacientes que poden estar un poquinho por encima desa edade e poden recibilo porque están en unhas condicións biológicas moi boas para esa edad. De todos modos, incluso os pacientes hoxe teñen alternativas, porque os pacientes hoxe temos unha alternativa terapéutica que, no seu momento foi unha revolución, pero ahora xa casi non se pode decir revolución, porque está moi estandarizada, que é o emprego de corazóns mecánicos, por así decirlo. É dicir, o paciente recibe un dispositivo que, digamos, que sustituye, en certo modo, a función do corazón enfermo e pode vivir con ese dispositivo durante moito tempo. Esos dispositivos teñen unha ventaxa, que non hai ningunha limitación, é dicir, a limitación sería económica, pero aquí nos en Galicia, desde logo, para esta terapia non hai limitación, se fai no noso hospital, no Hospital de Vigo tamén o fan, e cando un paciente non pode recibir un trasplante, automáticamente se considera si é posible que reciba un implante dun dispositivo mecánico. Non é exactamente o mesmo que un trasplante, ten as súas complicacións tamén, pero os pacientes tamén poden facer unha boa calidad de vida con ese tipo de dispositivos. Aquí en Galicia están disponibles. Estábamos falando tamén un pouco de o que pasa que é un tema apasionante do que temos moito do que falar. Estábamos falando do posible donante. Sí, ao final me foi un pouco por as ramas. Entón, o tema dos donantes, o donante, que isto sempre o que se fala tamén, é verdad, en España temos o récord mundial en canto a donacións por millón de habitantes. Eso son moi boas noticias. Son moi boas noticias. Nadie ten máis donantes que España. Se podería falar moito de cales son as causas, probablemente hai unha planificación ao respecto desde a Lei General de Sanidade do ano 86, moitos países están copiando o sistema español de donación. Entón, en España, desde logo, estamos moi ben ou mellor que ningún outro país a nivel das donacións. É verdad que isto o é de forma xeral, aínda que non exactamente así para o trasplante cardíaco, porque os donantes cardíacos teñen que cumprir unhas condicións un pouco estrictas, de tal maneira que moitos donantes para outros órganos non valen para a donación cardíaca. Os donantes cardíacos son un poquinho máis restringidos que os donantes, por exemplo, de fígado ou de riñón. Por exemplo, nos donantes cardíacos, un concepto que está claramente asociado co riesgo do trasplante é a edade do donante. Entonces, se sabe que por encima dos 65 anos un donante cardíaco ten un risco claramente maior de fracasar despois da intervención, entón esos donantes non se suelen utilizar, co cual xa restringes un pouco, porque claro, un paciente por encima desa edad non se consideran habitualmente donantes cardíacos. Pode haber algunha excepción, pero non é o habitual. Hasta esa edad, sí, pero igualmente, co tema de edad, o ideal é que sean menores de 45 anos. Menos de 45 anos. Claro, eso é o que está nas guías internacionales de práctica clínica, se recomenda como edad óptima dun donante cardíaco,
Claro, en España, afortunadamente, hai moi poucos donantes desa edad, porque a nos aquí non temos problemas de violencia. Afortunadamente. Claro, afortunadamente, evidentemente. E que non haya donantes non quere decir que sea unha mala noticia. Mala noticia para os pacientes, pero para a sociedade boa. Entonces, claro, nos aquí o impacto da lei de tráfico a mediados da década dos 2000 foi tremendo no número de accidentes, había de 6-7 mil falecementos ao ano a 1000 ou menos algún ano, entón claro, eso evidentemente impactou no número de donantes, porque os donantes por accidente de tráfico son donantes novos na maioría dos casos e moi bons donantes, afortunadamente non os temos, o sea, que decir, eso é bo para a sociedade, non? Entón, hoxe en día os donantes que están utilizando son sobre todo pacientes que fallecen por problemas de tipo ictus, o sea, por morte encefálica como consecuencia de accidentes cerebrovasculares, entón sempre tende a ser unha edad un poquinho maior da óptima, intentando nunca pasarnos esos 65 anos, vale? Porque por encima de aí os resultados non son moi bons. Pode haber algún donante que se pode utilizar, pero como norma xeral non, vale? Entonces, ese quizá é o limitador máis importante do donante cardíaco, a edad do donante. Logo hai algunhas outras cuestións que hai que tamén ter en conta. Por suposto, cando se está valorando un donante, un paciente que xa faleceu e que pode ser donante, hai que facer unha proba cardíaca, vale? Sobre todo un ecocardiograma, para ver se o corazón realmente é válido ou non. Eso nos o facemos, vemos a contractilidade do corazón, se pode descartar algúns casos, porque se o corazón ten unha contractilidade moi pobre, evidentemente non vas a utilizar ese corazón. Por suposto, pacientes falecidos por causas cardiovasculares non deberían ser donantes cardíacos. Se o paciente fallece por un infarto de corazón, non vas a coller un corazón enfermo, que ten enfermedade coronaria ou un infarto. Entonces, esos donantes tampouco se poderían utilizar, vale? E logo, xa unha situación un pouco máis discutible é a utilización de donantes que están cerca desa edad límite, que ademais teñen unha boa contractilidade na ecografía, pero que sabes que teñen factores de risco cardiovascular, sobre todo que son, se acumulan moitos factores, diabetes, hipertensión, o colesterol moi alto e tal, e sospeitas que podería haber algún tipo de daño do corazón, a veces tamén esos donantes se poden excluir. Vale, por eso digo que o donante cardíaco óptimo non temos unha disponibilidade tan alta como do globalidade de donantes que hai en España. O sea, en España hai moitísimos donantes en comparación con outros países, pero donantes cardíacos óptimos non hai tantos, por o tipo de perfil do paciente que dona en España. Que xa digo que é un avance social tremendo. Claro, en Estados Unidos, por exemplo, teñen moitos donantes cardíacos e agora están tendo incluso un repunte de donantes por cuestións de epidemia do consumo de drogas, por accidentes de tráfico, por mortes violentas, etc. A ver, eu creo que desde o punto de vista social, mellor non telos, eso está claro, pero para os pacientes. Entonces, logo hai máis condicións que contabilizar tamén, porque o donante cardíaco, pero eso xa máis unha cuestión de distribución, é dicir, o donante cardíaco, canto menos tempo este, digamos, desde que se fai a extracción do donante falecido hasta que se implanta no receptor, os resultados son mellores, de tal maneira que o ideal é que se pode utilizar un donante que este nun hospital o máis cercano posible ao teu. O ideal é que o donante este no propio hospital. O que pasa é que eso que chama donante local é pouco habitual, porque claro, tens que ter un paciente que este nesta espera e que ademais por encima aparece con donante no teu hospital. Eso realmente son poucos casos que son os que mellor van, porque teñen moi poquito que chamamos tempo de isquemia. Pero eso xa é unha cuestión casi organizativa, é dicir, tú a veces pode aparecer un donante que está a máis de 4 horas de distancia, probablemente non o vas a utilizar, é mellor que utilice un centro que está máis cerca, por o tema do tempo de isquemia. Unha vez feito o trasplante, cal é o procedemento, cal é o seguimento de algún xeito o trasplante cardíaco, paciente? Sí, o trasplante cardíaco, como sabedes, é unha intervención quirúrxica como calquera outra, realmente técnicamente non é das máis complicadas en cirurxía cardíaca. Non é das máis complicadas? Non, os cirujanos dicen que non, porque ao final, por exemplo, unha cirugía de bypass coronario é bastante máis complicada, máis demandante técnicamente que un trasplante, porque o trasplante ao final, como sempre o explican, ao final as suturas son de cavidades grandes, a aorta, a arteria pulmonar, a aurícula, pero non é, por exemplo, unha microintervención como é unha cirugía de arterias coronarias que estás utilizando vasos de calibre moitísimo menor. Cal é o tempo, máis ou menos, dun trasplante? Canto pode durar a intervención? Sí.
O habitual entre 4 e 6 horas. 4 e 6 horas. Entre 4 e 6 horas é o habitual. Xa, se se prolonga moito máis aí é que houve probablemente algunha complicación de sangrado, que houve que facer moita corrección de hemostásica ou bueno, algún tipo de o que o corazón non arranca correctamente cando sales da intervención, non? Pero bueno, entre 4 e 6 horas é o habitual. Tamén depende se o paciente tiña algún tipo de intervención quirúrxica previa, pero claro, se o paciente está operado previamente, a intervención do trasplante en sí é máis complicada. Se xa tuvo, por exemplo, unha cirugía dunha válvula, unha cirugía de bypass coronario previo. Eso en principio é o acto quirúrgico, non? Logo da intervención quirúrgica, o paciente vai a UCI no noso centro en cuidados intensivos, en outras unidades en anestesia, depende, pero non temos organizado así, pois na UCI, os médicos de UCI, pois evidentemente, lidian con todas as complicacións propias da fase posoperativa do trasplante, que é o riesgo de complicacións hemorráxicas, porque é unha cirugía que evidentemente sangra bastante, os pacientes casi sempre necesitan algunha transfusión, e moitas veces moitas transfusións, o riesgo de que o corazón non salga adiante, que é o que chamamos fracaso primario do injerto, e o riesgo de infeccións asociadas a toda esa situación. Bueno, é un pouco o que ten máis importancia na fase inicial. Logo, que tempo tería, vamos a decir, desde que se trasplanta hasta que xa sale pois fora de risco, non? Sí, bueno, a ver, é moi variable. Hai pacientes que... Depende do paciente, sí, é moi variable, sobre todo depende do receptor, do risco que ten o receptor, das complicacións que poda ter asociadas, e tamén do bo que sea o donante, porque os donantes, como digo, non son todos iguales, claro. Ainda que é verdad que si temos que contabilizar probablemente a maior parte do risco é das condicións asociadas que teña o receptor. Pero bueno, sí que é verdad que hai pacientes que as 2-3 días están xa sentados sin a respiración artificial, falando contigo, están estupendamente, os pacientes pues, poden estar un mes con complicacións na UCI, etc. Vale. A estancia media, e as medias son o que son medias, o sea, refiren só un valor central. Medias non son exactas, claro, eso está na estancia media no hospital global, xa non digo na UCI, en toda hospitalización, logo da UCI pasa para a planta de... está entre 3-4 semanas como media. Vale, algún paciente que en 10 días estaba na casa e outros pacientes de unos 6 meses ingresados, claro, me refiro, pero esa é a estancia media. E logo o seguimento, que sí que ten unha certa complexidade, vai sempre centrado, sobre todo, a evitar as complicacións, como decíamos, propias do trasplante. Vale? Entón, a complicación que sempre guía todo é o riesgo de que o órgano se rechace, é dicir, que hai unha resposta inmunolóxica que tenda a destruir o órgano ou a facer fracasar o órgano, e un rechazo do órgano, como digo, deixada a súa libre evolución, pode ser unha situación de moitísima gravedade, o paciente pode fallecer. De feito, o inicio dos programas de trasplante, lá por os anos 70, os primeiros casos fallecían con moita frecuencia, precisamente porque non se coñecían as bases fisiológicas do rechazo. Desde que apareceron os novos inmunosupresores na década dos 80, melloraron moitísimo os resultados dos trasplantes por isto, non? Entón, aínda así, nos facemos, e a todos os pacientes se trata con no trasplante cardíaco triple terapia inmunosupresora, levan 3 fármacos inmunosupresores de forma regular, pero ademais, aínda así pode aparecer o rechazo, de tal maneira que os pacientes nos temos que anticiparnos ese risco. Entón, o que se fai ao paciente trasplantado cardíaco durante o primeiro ano é unha serie de biopsias cardíacas por protocolo. Unha biopsia cardíaca é sacar unha mostra do corazón e mandar ao laboratorio a analizar, vale, a anatomía patolóxica. Aínda que isto parezca moi agresivo, non hai que abrir o peito. O sea, unha mostra do tejido cardíaco se pode sacar con cateterismo. Pinchas unha vena, normalmente a vena femoral, se sube un catéter ao corazón, e aí, con un sistema que se chama vaina de biopsia, se saca, ou con un bioptomo, se saca unha mostra e se manda ao laboratorio. Estes pacientes, ainda que parece que é ciencia ficción, é bastante sinxelo, os pacientes o fan 1 ou 2 veces cada mes durante o primeiro ano do trasplante. Nos aí o que buscamos é que se aparece o rechazo, o veamos nunha fase que todavía non atacou o corazón, por así decirlo, que é un rechazo inicial. De tal maneira que se aparece, nos modificamos a medicación para disminuir ese riesgo, non? Entonces entendo que o risco de rechazo pode existir durante todo un ano? O risco de rechazo pode aparecer en calquera momento. En calquera momento, non hai un tempo estipulado, pode botar 2 ou 3 anos e efectivamente aparecer o rechazo. Pode aparecer máis tarde, o que pasa é que os riscos de rechazo hai de 2 tipos, por así decirlo, o rechazo agudo e o rechazo crónico. O rechazo agudo, que é o que nos podemos detectar coas biopsias, é o que realmente
cando aparece pode ser moi explosivo e levar o fracaso do corazón uns poucos días. O riesgo é máximo nos primeiros meses e vai diminuindo. É dicir, non é sempre igual. A partir do primeiro ano, se o paciente non tuvo rechazos importantes, nos de feito xa non facemos unha vigilancia intensiva tan intensiva. Porque é máis difícil, non? Que porque aparezca. É máis improbable, claro, é máis improbable, pero pode aparecer igualmente, sobre todo cando hai problemas de cumprimento terapéutico. Se o paciente aparte abandona a medicación, por iso é moi importante que o tratamento inmunosupresor o cumplimente moi ben, sempre as súas horas e que non perda ninguna pastilla, porque se o paciente o tratamento, digamos, non o cumple ben é cando pode aparecer o rechazo incluso en fases tardías. Eso en canto ao rechazo agudo. Logo, o rechazo crónico é outra entidade completamente diferente, que realmente non se sabe moi ben as bases dese tipo de rechazo, afecta sobre todo as arterias coronarias, ao final é unha situación que é moi parecida á enfermidade coronaria que causa os infartos en pacientes que non teñen un rechazo, ou que non teñen un trasplante, perdón. O sea, é como a enfermedade das arterias coronarias. Ese tipo de rechazo crónico todavía non se coñece moi ben as bases, e sí que a largo plazo pode aparecer e con certa frecuencia fai que o paciente perda a función do órgano ao cabo de 5, 10, 15 anos, me refiro, pero a instalación suele ser moito máis progresiva, non é unha instalación tan abrupta, tan aguda como o rechazo agudo. O rechazo crónico, como digo, temos moi poucas armas, tanto para predecilo como para tratalo, de momento. Sí que hai moita investigación ao respecto, pero non hai todavía ningunha medida terapéutica realmente eficaz para deter ese proceso. Algúns inmunosupresores parece que disminuyen ese proceso algo, pero realmente, como para chegar a evitalo, pois non temos todavía ningunha arma. De feito, este tema do rechazo crónico é un dos motivos porque algúns pacientes a largo plazo poden recibir incluso un segundo trasplante, que é o que chamamos retrasplante cardíaco. Algún paciente pode chegar a esa situación. Pero, bueno, digamos que é completamente digamos, un proceso patolóxico completamente distinto. O sea, o rechazo agudo é o que realmente nos guía a nosa actuación terapéutica os primeiros meses. Un paciente que ten un trasplante pode levar unha vida normal despois de un proceso de seguimento, como estábamos falando, pode levar unha vida completa, podría levar unha vida completamente normal, ou sempre ten que estar pendiente de algo aí médicamente falando, por suposto? Sí, a ver, desde logo, a calidade de vida dos pacientes que se trasplantan, eso todos os estudios o teñen demostrado, mellora de forma moi notable, porque os pacientes veñen dunha situación que é unha cardíaca refractaria que afecta moitísimo a calidade de vida. Son pacientes que a veces non son capaces de subir un piso de escaleiras, me refiro así, porque se fatigan moitísimo. Están ingresados con moita frecuencia no hospital e tal. Entón, o cambio é espectacular. Nos temos pacientes que, a ver, a media pode ser que un paciente camiñe 8 ou 10 km ao día sin ningún problema, sin fatigarse, pero logo temos xa casos extremos, por paciente que fai maratón, o paciente que foi campeón, non quero engañar, creo que de España de trial, bueno, quer dicir, hai pacientes que fan vidas completamente normales en cuanto a actividade física. Tamén é verdad que depende da edad do paciente, e depende, por suposto, os factores de como, dos que antes falábamos. Claro, e depende de como o trasplante se adapte, digamos, ao órgano, porque non todos os corazóns trasplantados teñen a mesma capacidade, por así decirlo. Pero sí que verá que a vida é moi boa. A maioría dos pacientes eso están de acordo, e os estudios todos o indican. Vale. Teñen limitacións? Sí, claro que as teñen. O primeiro que o tratamento médico é moi digamos que son moitas pastillas e hai que ser moi estricto no cumprimento, é dicir, a horas que son prácticamente fixas, que non deben variar. Por qué? Porque o problema dos inmunosupresores é que son a maioría dos que utilizamos o que chamamos fármacos de estreito marxe terapéutica. Por eso quere decir que se nos pasamos un poquinho de dosis ou nos quedamos un pouco cortos, estás fora do rango no que o medicamento é eficaz. Entón, se nos pasamos de dosis ou o paciente o toma mal e se pasa de dosis, pode ter efectos secundarios dos inmunosupresores, e se se queda corto pode ter un rechazo. Entón, por eso necesita un seguimento moi estreito, non só as biopsias, sino que o que te quería comentar, sino que además con moita frecuencia os pacientes veñen ao hospital para facer revisións clínicas e facer analíticas, vale? Porque a forma de saber se está correctamente inmunosuprimido é medindo os niveles plasmáticos dos fármacos na sangre, vale? Un poquinho a idea. Entón, os pacientes veñen con moita frecuencia, sobre todo o primeiro ano, a facer este tipo de controles. Pero, bueno, como digo, por o resto a calidad de vida é bastante boa, ou polo menos o que
o que nos tentamos cando facemos as enquisas de calidad de vida, etc. É verdad que logo teñen algunhas limitacións, pero bueno, son, eu creo, cousas menores para a situación da que veñen. Pois, por exemplo, por suposto, claro, ter a vida é sempre claro, maior. pero por exemplo, nos decimos, hai algunhas, como che comentaba, aparte do problema das enfermedades tumorales, outro problema que hai é o risco das infeccións, porque claro, tú, para que non, como decíamos, para que non haya rechazo hai que inmunosuprimilos, entón son propensos ás infeccións. Entón, o primeiro ano, sobre todo, aínda que logo tamén, pero sobre todo o primeiro ano, hai que poñer en marcha estrategias preventivas para que os pacientes non teñan infeccións. Esas estrategias preventivas tamén, por unha parte, son pastillas, por unha parte, vale? Damos... Que significaría, que implicaría unha infección nun paciente con trasplante? Sempre son infeccións, son máis propensos ás infeccións e as infeccións son de máis riesgo. É dicir, unha neumonía, por exemplo, en un trasplantado, pois é unha complicación moi grave. A ver, tamén o é en población xeral, pero en un trasplantado sempre o risco é maior porque loitan peor contra as infeccións. Entonces, sempre teñen a ter máis infeccións máis graves e moitas veces por xérmenes que non son os habituales, sobre todo porque tamén son pacientes que están moito no hospital, entonces tamén adquieren gérmenes hospitalarios. Pero ademais de eso, teñen infeccións características do paciente trasplantado que dificilmente afectan a pacientes que teñan un estado inmunolóxico normal. Por eso nós, o que se comentaba, hai automáticamente, desde o momento iniciado o trasplante, se poñen xa en marcha estrategias preventivas para as infeccións típicas do paciente trasplantado. Entonces, ademais das medicacións inmunosupresoras, os pacientes trasplantados tamén levan un cóctel importante de medicacións antibióticas, vale, que se dan de forma preventiva. Hai algúns antibióticos que os damos simplemente por o risco que teñen os pacientes durante 3 meses, 6 meses, bueno, é variable. Vale, entonces, por eso, o tratamento é bastante complexo, además de algunha cousa máis que tamén levan, para o colesterol, bueno, levan un montón de fármacos. En cuanto a prevención, pues nos tamén lle recomendamos sempre que, si, sobre todo en ambientes e épocas de epidemia, pues que eviten, por suposto, os contagios, que laven frecuentemente as mans, si poden estar en contacto o mínimo posible con xente pues, que teña unha gripe, por exemplo, pues, por suposto, sempre yo recomendamos. Unha cousa que a veces se queixan un pouco, pero bueno, porque é un pouco estigmatizante, é que utilicen a mascarilla, sobre todo en sitios públicos. Pero bueno, isto só é o principio. É dicir, cando veñen ao hospital, saben que deben poñela porque a carga de gérmenes no hospital é altísima, entonces, ainda que veñan unha consulta, deben levar a mascarilla. Pues, se van ao cine, por exemplo, pues, que están 2 horas en un ambiente onde igual na sala hai moitas persoas con gripe, por exemplo, no inverno, pues, que leven a mascarilla. Entón, isto, bueno, a veces che dice, agora como ven que me encontro, teño que ir ali, non sei que, levo a mascarilla, me sinto como un pouco acobardado. Outros, é o revés. Eu tiña un paciente, por exemplo, que lle gustaba ir ao fútbol, iba a Riazor a ver o Deportivo, e iba con mascarilla incluso tempo despois, que xa non a necesitaba. Dice, non, porque eu vou así, non me fuman ao lado, e me deixan sitio, estou tranquilo. Pero bueno, cada un o leva, son cosas menores, claro, me refiro. E logo, pues, o mismo que a dieta, a ver, se lle recomendo unha dieta sana desde o punto de vista cardiovascular, no seu caso, ademais, o vai principio... implicada unha dieta, entendo, tamén, sí, non? Pero a dieta non é moi restrictiva, é unha dieta sana desde o punto de vista cardiovascular, como podería ser para a población xeral, con pouca sal, pero non sin sal, recomendamos que algo de sal poden tomar, baixa en grasas. O único que sí que se lle recomenda especificamente é que dentro da medida de posible eviten os alimentos crudos, por o tema de que son moi propensos ás infeccións gastrointestinales. Entonces, logo tamén algunha outra como a toxoplasmosis. Entonces, pedimos dentro do medida posible que eviten crudos e que casi todo que coman sea cociñado. Vale, unha das poucas restriccións, ainda que tamén é verdad que isto depende moito do tempo despois do trasplante, porque o riesgo de, como digo, de rechazo vai disminuindo, e como disminuye o riesgo de rechazo, tamén disminuye a intensidade da tratamento inmunosupresor. Entón, o riesgo a partir do segundo ano xa é sensiblemente menor. E bueno, non sei un pouco, a ver, a verdad que a terapia é unha terapia que funciona, o trasplante cardíaco, e logo sempre nos preguntan tamén os resultados, que está, bueno, é verdad que é un tratamento que ten o seu riesgo de mortalidade, aproximadamente o riesgo está en torno a 5-10% o primeiro ano. É dicir, aproximadamente hai un 90% de pacientes que sobreviven máis dun ano. Claramente, por encima de 10 anos, máis do 50%. Cal é a cifra de pacientes con trasplantes en Galicia, en España, un pouco? Pois en Galicia, bueno, en principio o único centro que fai trasplante cardíaco en Galicia é o noso,
temos en torno a unha actividade en torno a 20, 25 trasplantes cada ano. Algún ano pode ser algo máis, algún ano algo menos. É unha cifra moi importante, non? Bueno, é unha cifra, sí, significativa. Nos, habitualmente, na globalidade de España, solemos estar, creo que ahora mismo temos, non sei se son 17, 18 centros trasplantadores, porque ahora tamén se incorporou Canarias, nos solemos estar sempre nos 5 primeiros en cuanto a actividade. Algún ano incluso fomos o primeiro, estes últimos anos un pouco menos. Entonces é unha cifra, sí, importante, aínda que se un ve a globalidade de pacientes con insuficiencia cardíaca é moi pouco, moi pouco, son moi poucos pacientes os que reciben un trasplante, porque ou non cumplen as condicións ou realmente hai poucos donantes, é dicir, non é unha solución para a insuficiencia cardíaca, é unha solución para uns poucos pacientes que lles cambia espectacularmente a súa vida, pero non para a globalidade de pacientes con insuficiencia cardíaca. En España estamos en torno a 300 a 320 trasplantes cada ano, e pacientes con insuficiencia cardíaca me parece que estamos entre 800.000 e 1 millón. Entonces, bueno, realmente non é unha solución, digamos, desde o punto de vista epidemiolóxico, de salud pública para esa enfermedad. O que pasa é que, como digo, a inmensa maioría dos pacientes con insuficiencia cardíaca reciben un tratamento con fármacos, con dispositivos e tal, e non necesitan tampouco trasplante, me refiro, están ben co seu tratamento. E en canto á lista de espera, sí, existe lista de espera, me imagino. Sí, hai lista de espera, como en todos os trasplantes de órganos. Sí, é unha das cuestións máis complicadas, sobre todo para os pacientes. A lista de espera, a media tamén, según os informes anuales de actividade da Organización Nacional de Trasplantes, está en torno a 6, 8 meses. O que pasa é que esa media, como volvo a decir, é media. Entón, a media, se hai pacientes que esperan moitísimo, tira para arriba, e se hai pacientes que esperan moi pouco, tira para baixo. Entón, é a media global, pero realmente esa media habrá que interpretar en función da prioridade dos pacientes, vale? Porque en España a Organización Nacional de Trasplantes ten 3 niveles de prioridade. O nivel electivo, que iso é cando un paciente que non ten unha gravedade máis alada a súa insuficiencia cardíaca, que sí que é unha enfermedade moi grave, pero non ten un nivel, digamos, de extraordinaria gravedade. E logo temos o que se chama nivel electivo, e logo temos os niveles urxentes, que son a urxencia de grado 0 e a urxencia de grado 1. Un pouco, a urxencia de grado 0 e de grado 1 se reserva para pacientes que están tan mal por a súa insuficiencia cardíaca que requiren un soporte con un dispositivo mecánico. É dicir, que estes pacientes xa non poden vivir, ten un risco tan alto de falecemento a corto plazo que non poden vivir sin dispositivos. Sí, ou non necesariamente nas súas casas. Na maior parte desos casos, o tipo de dispositivos que hai que implantar para que o paciente poda vivir son dispositivos que implican estar nunha unidade de cuidados intensivos. Na maioría, hai algunha indicación que son dispositivos, como decíamos antes, os corazóns artificiais, do que me refería antes, o paciente está na casa con un dispositivo implantable. Pero, bueno, nos criterios de prioridade da Organización Nacional de Trasplantes implica o uso de dispositivos que chamamos dispositivos temporales ou de corta duración, que implican o soporte do paciente na UCI. Entonces, claro, nesos niveles de urxencia, sobre todo a urxencia máxima, que é a urxencia grado 0, eu, bueno, tuve a oportunidade hai uns anos de coordinar un estudio nacional sobre este tema, o que nos salía que a media son 8 días de espera. É dicir, se tú estás en esa situación, a media de espera son 8 días. 8 días? Sí, eso tamén é un récord do mundo. Nadie ten, o sea, ningún país ten esa lista de espera tan extraordinariamente curta para pacientes, pero claro, son pacientes moi graves, ¿no? Son pacientes que están sostidos por un dispositivo que o dispositivo está, digamos, diseñado, avalado por a evidencia científica para manter o paciente como máximo 4 semanas, se non se hai que cambiarlo. Entonces, en ese contexto de situación de extraordinaria gravedade, o que chamamos shock cardiogénico, que está sostido con dispositivos de soporte circulatorio mecánico de duración moi corta, a ONT, no tempo que o estudio que fixemos era do 2010 ao 2015, un período de tempo amplio. A media era 8 días de espera. Entón, claro, ese sistema, como digo, é récord do mundo. Ninguén ten eso tampouco, me refiro. Nos sistemas onde hai urxencias parecidas, pues están en torno a 2 semanas ou tal. Es decir, un sistema que funciona moi ben. Houve algún caso concreto en Coruña? Sí, bueno. Sí. O 50%. O problema é que o problema, como decía, que a media son 6 meses, pero hai que esperan moi pouco. Entón, o problema do sistema de trasplantes actual, do trasplante cardíaco, como non temos
suficientes donantes para todos, con certa frecuencia ocurre que os pacientes que están na lista electiva acaban na lista urxente porque se poñen malos. Entón, temos que utilizar, digamos, un soporte mecánico para mantelos con vida. Entón, claro, automáticamente pasan a lista urxente. De tal manera que ahora, aproximadamente entre o 40 e o 50% de todos os trasplantes cardíacos son por vía urxente. É un sistema que está, digamos, primando moito os pacientes. Os resultados, claro, aí son un pouco peores, porque están moi graves. Pero, claro, a, digamos, ganancia de vida que teñen os pacientes é espectacular, porque se sobrepasan son pacientes que non teñen alternativa, estás falando de un mes vista de pronóstico vital, entonces claro, é que non poden esperar máis, o sea, se non aparece o órgano aí non hai moita máis alternativa, entón esa situación é que estamos vivindo agora. O sea, que casi a mitad dos trasplantes... Imagino que é unha situación moi dura, sí, pero que tamén, en algún caso, será positiva, porque sí, chegará un órgano para poder donar. Nese momento, supoño que o corazón de todos farase grande, sí, grande, non? Sí, a ver, eu cando aparece un donante, sempre tes unha... Xo digo completamente serio. Cal é esa sensación? A sensación un pouco encontrada, porque cando aparece un donante, sí, é verdad, claro, se só te quedas na parte do receptor, o pasa que cando un donante, se contan, aparece un donante extraordinario. Xa. Tiña 40 anos e falleceu por un accidente de tráfico con traumatismo craneoencefálico. Claro, tedes que dar coa parte boa, porque tú eso non o viviches, pero realmente sabes que eso foi así. Un paciente que falleceu e que ten a miña edad, por exemplo. O sea, isto, claro, é unha desgracia. O que pasa é que dentro da desgracia, como tú solo vives a parte positiva do paciente que recibe o órgano, sí que, hombre, é un motivo de heredicia. É verdad que non somos ciruxanos, nos levamos o paciente antes e despois o trasplante. Entón, nos vives toda esa parte e o paciente non ten que tener medo. Cando tú llevas a decir, se un paciente que está en condicións de ir a un trasplante, falamos da situación ideal, electiva, que tú o chamas, ven da súa casa, calquera parte de Galicia, sempre a conversación é sempre igual, lle explicas, bueno, hai un posible donante para usted, veñase para o hospital, porque o trasplante vai a ser hoxe, claro, isto non se pode esperar por o tempo de... Entón, os pacientes se poñen moi nerviosos, porque, claro, tú chamas, ainda que leven un ano esperando, se poñen super nerviosos, porque, claro, están mal, pero van a unha intervención que saben que, bueno, de alguna maneira se son a vida. Evidentemente, a maioría dos trasplantes van ben, pero, bueno, claro. Entón, esa conversación sempre un pouco... sempre estás un pouco dicindo, bueno... Entón, claro, levas a situación de que hai un donante, é un motivo de felicidade, pero, bueno, sabes que o donante ven de onde ven, como eran as circunstancias, e logo, a conversa co paciente, sempre tú hai que, evidentemente, darlle a máxima confianza, decirlle a verdad, que os trasplantes casi sempre van ben, pero, bueno, evidentemente sempre estás un pouco lidiando con eso, non? O tempo que mentres o equipo quirúrxico vai por donante, etcétera, o paciente sempre o que ten medo habitualmente, bueno, estás ali, pero, bueno, suelen ir moi nerviosos, ven a familia, por suposto, tal, entón sempre é unha situación así un pouco para eles, o suelen vivir, algún paciente sí que vive como unha liberación, é dicir, por fin se acabou, o sea, se acabou o sufrimento, a partir de unha... pero a maioría, a miña experiencia, é que viven con moito medo. De todas formas, sigo me quedando co que se ao fin nos temos que ir, non? Sí, pois que sirva de algún xeito para algo, para que outra persoa viva. Eduardo Barge, moitísimas gracias, un placer, estaremos moi pendientes de todas as novas e gustaríanos seguir contando contigo aquí no noso plató. Pois eu encantado. Moitísimas gracias. Gracias a vos. Moitísimas gracias a todos vostedes pola súa atención. Sigan entre nós.